Na actualidade, os traballos de mellora do firme e a ampliación das beirarrúas están a executarse entre os cruces de entrada a Barro. Aínda que non se poderá apreciar ata o remate das obras, o proxecto contempla o soterramento de todas as redes, de xeito que non queden tendidos aéreos. Aqueles postes, tanto de telefónica como de suministro eléctrico como de alumeado público, que todavía están na actualidade, eses postes van a desaparecer, vanse a eliminar totalmente e a partir de aí procederase ao soterramento deses tendidos de tal maneira que cando a obra se vexa completada e rematada na súa totalidade e dotada do mobiliario urbano correspondente, vaise eliminar ese feísmo de tendidos que cruzan a carretera en distintos puntos, tendidos que voan sobre as beirarrúas en prácticamente toda a súa longitude, eliminaránse tamén parte deses tendidos polas fachadas das vivendas e, por tanto, o que se pide aos veciños é que esperen a ver o aspecto final da obra. Segundo informou a empresa responsable dos traballos á Xunta, este treito estará rematado en maio, polo que a fase final ata Alameda executarase entre os meses de xuño e xullo. A previsión que nos trasladan dende a empresa e dende a propia Consellería é que ao longo do mes de xullo a obra poda estar rematada na súa totalidade. A parte da actuación nas beirarrúas supón tamén a renovación da capa de rodadura do pavimento en toda a súa longitude, o novo pintado e reaxuste dos carrís de circulación. Van a ser 2 carrís de circulación de 3 metros de ancho cada un e unha zona de estacionamento lateral de 2,20 metros, co cual os vehículos caben perfectamente nesa zona de estacionamento sin necesidade de remontar a beirarrúa.